míster, como estás? Nova semana, esta vez toca partido fora da casa contra un dos rivais que van a competir pola táboa alta da Liga. Falamos dun Racing Villalbés que ven de defender na última xornada da segunda ref o ano pasado. E xa sabemos que a gran maioría destes equipos manteñen un plantel moi similar ao ano anterior. Como ves ti o encontro? Boas tardes. Bueno, vexo un partido interesante, un partidazo. O Villalbés é un equipo que é un aspirante claro a ascender, un aspirante claro a ser campeón de Liga, a meterse na fase. Bueno, un auténtico partidazo, a verdade. Bueno, como xogador, como entrenador, dá gusto ir a estes campos. Non sabemos como se vai a topar a campo da Madalena, porque, bueno, estaban xogando en Pol, estaban xogando fora, porque creo que non o tiñan en bo estado. Entendo que se volven ali e que vai estar moi ben, entonces, bueno, vai ser unha xornada divertida. Falando xa un pouco do encontro pasado contra o Noia, non se obtuvo o resultado que se quixo, pero sí que houve un novo municipal abarrotado. Aínda así, o equipo sigue líder na competición e xa van moitas xornadas. Como notas ti o vestuario? Ben, a ver, o domingo, o venres pasado, que xogamos que era festivo, bueno, é verdade que o vestiario despois do partido estaba un pouco caído, pero é que é normal, a verdade, fixamos moi bo partido, era a terceira vez seguida que nos pasaba na casa, que estamos xogando moi ben, e os resultados van chegar. Bueno, foi un empate, evidentemente na casa, por todo o que se está xerando, por todo este ambiente que hai, nos gustaría, pois, bueno, que ter mellores resultados, pero a verdade é que na casa levamos 8 puntos, que non está nada mal. Non hai moitos equipos na categoría que leven tanta puntuación na casa, pero é certo que se nos escaparon principalmente o partido do Silva, o partido deste fin de semana, bueno, se nos escaparon os puntos e tampouco hai que facer. Xa van 9 xornadas, fálanos un pouco, a ver se nos darías ti resumido, xa que agora vais a disputar a 10ª, de a nivel global, como foron para ti estas primeiras 9 xornadas na competición? Pois moi ben, un nivel altísimo, por todo, porque por lo que estamos dicindo, ao final levamos 20 puntos, pero o partido a Sarriana non mereceu ganar aquí, a miña maneira de ver, o empate houbera sido, eu creo que o máis xusto. O partido do Silva, o partido de Noia que empatamos, bueno, eran partidos que tiñamos que haber ganado, claramente. Entonces por eso veo cun positivo moi alto. Ao final destas 9 xornadas, en ninguna estuvimos mal, en ninguna merecimos perder, en ninguna non estuvimos ben. É certo que non completamos aínda 90 minutos de altísimo nivel. Hubo partidos que foron 60 minutos, hubo outros partidos que foron 80, hubo outros partidos que foron 45, pero en ningún momento nos vimos dun partido que vai chegar, seguro, de que sexa o rival moi superior a nós durante 70-65 minutos. A nivel xa persoal, como te sintes ti adestrando o equipo nesta categoría despois destas 9 xornadas? Pois moi contento. É a realidade, moi feliz, con moita responsabilidade, porque por todo o que supón ser entrenador no Centenario, no Estradense, porque para min é moita responsabilidade, porque quero amo este club, porque estiven aquí desde que tiña 3-4 anos vendo, despois pasei como xogador, como capitán, como ahora como entrenador. É moita responsabilidade, pero a verdade disfrutando ao máximo. Disfruto como un enano, con eles, entrenando todos os días, disfrutando. Vamos pola parte un poquinho máis sensible de todas, que é o tema lesionados. Tendo unha plantilla corta, a veces ter 3-4 lesionados, pois trastorca moitos plans do equipo. Como va a evolución tanto de Juanín, Caraván, e se xa sabemos algo do diagnóstico de Ángel? Bueno, a ver, por partes, Juanín xa está, o que lle falta a Juanín agora é que lle ritmo. El xa tuvera unha pequena lesión en pretemporada. Ahora as ligas acaban moi cedo, acabaron mediados de maio, hasta a pretemporada, el tuvo unha lesión na pretemporada, ahora ten esta. Bueno, vai lle costar algo coller ritmo, é normal, porque ao fin e ao cabo, se o pensas, son 6 meses, pero xa está a tope, xa está, necesita entrenar, necesita coller ritmo, necesita que lle demos minutos, necesita que lle demos cariño, confianza, e a vai ter, porque, bueno, non deixa de ser un xogador que foi o máximo goleador nas últimas tempadas. Pola parte de Caraván, bueno, está no proceso final da súa recuperación, aínda
non está ao 100%, é un xogador clave importantísimo para nós. E por último está o tema de Ángel, que descoñecemos absolutamente, entendemos que a rodilla non está ben, pero hasta que fixo a resonancia esta semana, hasta que teño resultados, pois evidentemente non vamos a decir aquí si ten pa moito, pa pouco, vamos a esperar os resultados, e unha vez que teñamos os resultados decidiremos. Moitas gracias. A vos.